Ola, que tal, xente? Benvidos de novo, unha vez máis, a Non Vale Furar. Hoxe estamos de estrea, traemos unha nova sección moi especial, non sei, Cabo. Efectivamente, Vieito, estamos de estrea, traemos un novo programa, un programa que creemos que vos vai gustar bastante, que non intenta copiar a ningún famoso programa televisivo presentado por un tipo con cellas peculiares, e que se chama O Furimillón, onde faremos preguntas a convidados normalmente que controlen sobre terceira e fútbol máis humilde, digamos, non, Vieito? Sí, señor, intentaremos traer a xente, coñecida para o noso público. De feito, hoxe traemos a un verdadeiro fenómeno televisivo. Non sei, un home que estivo, xa lemos cuantos anos na televisión de Galicia, na Radio Galega, estuvo en Xogo, presentou un programa de comilonas que se chamaba Come a Comarca, que sigue facendo, Cantos ou non, un programa musical que tamén tivo. É un verdadeiro crack. Ele é, quen é, Cabo, quen é? Efectivamente, por esa descripción só podes estar a falar de Fran Cañotas, o crack de Arzúa, un fenómeno. O Arzuán, o do queixo mecánico. Aparte, un home que lle gusta moito o fútbol, está moi metido, agora está de novo en Galicia en goles na Radio Galega, seguindo os partidos moitas veces do Arzúa e de outros equipos, e a verdade é que é un crack. Imos con el, non? Queremos todos ver a Fran Cañotas en acción. Imos con el. Primeiro imos explicar un pouquiño tamén en que consiste o concurso, non? O concurso estruturas en varias categorías, varios niveis, cada vez son máis difíciles, en cada nivel hai varias preguntas, e no momento que o convidado falle algunha das preguntas, quede eliminado. Para algunhas outras que son máis complicadas, damoslle un par de vantaxes ao convidado. Exactamente, dous comodíns, o comodín da chamada e o comodín do 50%. O resto xa iredes vendo como funciona, pero non imos facer esperar a Fran Cañotas, imos con el. Somos Dani Cabo e Vieito Baliño. E isto é O Furimillón. Gas. Pois aquí estamos con Fran Cañotas, como comentábamos, todo un fenómeno televisivo da TVG. Que tal, Fran? Moitas grazas. Moi ben, mire, pilladesme recén levantado, ca miña cunca da televisión de Galicia, o meu pixama friki de Mario Kart que teño por aquí posto, vamos. Fixeste no momento xusto, porque hai que dicirlle á xente que está vendo isto que un sábado, porque isto estamos grabando un sábado de Fran Cañotas, despois de gravar Come a Comarca, é así. A 1 da tarde, dando pena, dando asco. E co bandullo cheo, non? Tamén, supoño. Sí, onte comín bastante ben. Además, onte coincidimos que gravamos en Lugo, así que houve polvo, sabes, este rollo así, guai. Moi de Lugo, sí, para comer Lugo. Para comer Lugo, exacto. Estás listo para este nova sección de Non Vale Furar, para este Furimillón? Non estou listo, nin estou preparado e teño vos moito medo, chavales, teño vos moito medo. Non, home. A dinámica é moi fácil, as preguntas para ti van ser doadísimas. Cando estés listo, se estás listo, comezamos. Veña, va. Vale, cantos comodís teño? 2? Efectivamente. Tes dous comodíns. O comodín da chamada, que podes chamar a quen queiras, terás, non sei, 30 segundos de chamada, Vieito, ou un minuto. Pero unha vez que me colle, deixamos que falo que queira. 30 segundos chega ben. Unha vez que me colle. Claro. Desde que che collen, xa. Tens que intentar chamar a alguén que estexa, que saibas que... Non. Eu isto vou non facer, o sea, non avisei a ninguén. Quer dicir, vou chamar a voleo. Vale? Mellor. Vale. Veña. E despois eso, o 50%, que sería o clásico. Non estamos copiando a ningún programa de televisión. Ningún presentador da cella, non. Nada. Pois va. Pois empezamos. Empeza Vieito que a primeira pregunta, nivel Benxamín, que son 4 preguntas. Cando que irades, que comece. Imos aló con este Furimillón logo. A primeira pregunta é moi faciliña. Como é o nome do campo de Arzúa? E hai 4 opcións. Opción A, Municipal de Calabagueiros. Opción B, Queixeiro Arena. Opción C, Municipal do Viso. Ou opción D, Coliseum Ana Quiro. Bueno, eu, ainda que me gusten as tres, vou marcar a C, Municipal do Viso, ainda que o nome oficial é Manuel Tojo, que é un dos fundadores do club. E eso non o sabíades vos, así que no. Eso merece punto extra. Punto extra. Un comodín extra.
Marcamos Municipal do Viso, entón? Sí, marcamos Municipal do Viso, estou convencido. A resposta é correcta, Fran. Vamos. Moi fácil para ti. Vamos, ainda que a Dana Quiro molábame tamén, Estaría ben, hai que plantexar. Sí. O Queixeiro Arena. O Queixeiro Arena tamén é bo, sí. Eso po campo da Castañeda, que é a parroquia onde naceu Ana Quiro, hai ali un campo de area que está feito un Cristo, pues tamén se lle podía poñer o nome. Non era mala. Bueno, esta era moi fácil, Fran. Pasamos á seguinte. Pregunta número 2 no nivel Benxamín. Tamén moi fácil. Cal é o rival extinto do Cire Melide? A. Atlético de Melide. B. Racing Melide. C. Rápido de Melide. Ou D. Sporting Toques. Eu creo que o A, Atlético Melide. Pero Sporting Toques tamén. Cuidado co Toques. Ou Rápido de Melide tamén, sí. Bueno, pois a resposta é... Marcamos a opción A, Atlético de Melide. Sí. A resposta é correcta, Fran. É correcta. Vamos. E, hostia, vamos ben. Vamos. Non xogarías no Atlético Melide, ti, non, Fran? No, pero teño algúns colegas que sí que xogaron nel. Eso era, sabes, o peor do mundo, tío. Sabes, era peor que irse ao Cire, irse ao Atlético Melide, sabes? O sea, eso xa era... Vamos. Eu comecei a miña carreira no Atlético de Melide, Fran. Estás me faltando o respeto. Porque, claro, ti eres un talibán do fútbol, tío. Non ves que ahora estás facendo... A ver, os que nos dedicamos a isto, como a vos, como a min, é porque fracasamos estrepitosamente no fútbol. É a realidade. É a realidade. É a realidade, tío. Asumio. Que xogaches no Arzúa logo, de chaval? Sí, nas escolas deportivas, sí. Nas escolas Non é deportivas. de Arzúa. Cheguei a ir convocado co de Arzúa, Ademais era porteiro, la araña de Santa María. É verdade, ese sonaba, me. Teje Sutela, tío, Teje Sutela. Non hai non pase, sabes, na miña rede. Sí, señor. Cal era a túa cualidade máis destacada como porteiro? Tragar balóns. Dábaseme bastante ben, sí. Esvarábame, eu teño grandes frases como non a puiden parar, a pelota estaba moi dura. Ou cando viñan solos contra min é que lle deixades a P9 e así é imposible paralas. O sea, esas cousas que facía eu. Era moi Arzúa, que por aquel entón estaría en primeira, en segunda autonómica, non? Derbi contra o Ciro. Sí, cando eu cheguei a ir convocado co primeiro equipo, creo que segunda autonómico ou así. Pero vamos, para las risas. Un rapaz eras. Non me moví, claro, non me moví nin do banco, eso era porque, non me acordo por qué, habería suplente do suplente que estaba lesionado, nada, se foi en plan, veña, ala, chaval, vente que hai que cubrir unha ficha aquí, xa está. Vamos a terceira logo. Veña. Cal destes 4 equipos pertence ao grupo sur da terceira división? Opción A, Estudiantil. Opción B, Verín. Opción C, Niutín. Opción D, Estradense. Bueno, esa é unha boa pregunta porque como sabedes na Estrada está dividido aí o tema porque o Estudiantil sempre estivo na zona norte ou, bueno, considerábase da zona norte nos grupos de primeira autonómica e no sur o Estradense, así que vou marcar a opción D, Estradense, a ver que me decide, se vos parece. Marcamos a opción D, Estradense. Pois é correctísima. Terceira acertada, 3 de 3, sí señor. Ves que hai nivel, Estou postísimo. Hai nivel. Temos un invitado con nivel. Bueno, pois... Tedes que traer un día a Luis Timiraos que seguro que vos repregunta e acabades quedando mal vos, sabes? Sí, perdemos nós. Ou a Gustavo Varela, que é o friki da terceira, da segunda vez, sí. Luis é máis así de... Internacional, claro. Pero bueno, controla de todo, Gustavo Varela, ao mellor preguntadeslle pola terceira andaluza, grupo 7, sabes? Sí, lo sabe. Ele é así. Sí, bueno, Fran, imos que a cuarta pregunta, que sería a pregunta para pasar ao nivel Alevín, que cuidado, nivel Alevín xa. Bueno, tivemos que subir un pouco o nivel de pregunta para non cho poñer fácil. En que ano se fundou o CS de Arzúa? A. 1789. B. O queixo mecánico non necesita que o funden. C. 1967. D. 500 antes de Cristo. Ainda que todas son moi realistas, todas, de feito eu creo que o CS de Arzúa naceu co Imperio Romano, en realidade, entendes? Naceu o Imperio Romano, foron conquistando o Mediterráneo, chegaron aquí, había un club xa, sabes, que levantaba paixóns en Arzúa, así, entre os celtas, todos que había por aquí. No, o tema está ben que me preguntedes, porque como estuve na comisión do 50 aniversario do Arzúa, se o fallo, probablemente
probablemente me corten as pelotas. Hasta fixemos un especial con Alfonso Pardo do Convivir Deportivo en Arzúa na Radio Galega. Así que vou marcar a opción C, 1967, aínda que me gustaría que fose no 500.000 antes de Cristo. Pois a resposta efectivamente é correcta, Fran. Vamos. 1967, Vamos. cumplíronse 50 anos no 2017, non? Correcto, sí, no 2017, en agosto, creo, 2017, sí. Apostaría en torno a 20-23 Claro, euros, por aí. É verdad que se fixo a camiseta conmemorativa esta, Claro, non? que ainda se utiliza, sí, Sí, aquí claro, ten claro. Ten os nomes todos máis os motes. O teu non está, ou si? Sí que está. No, eu non está porque eu non cheguei a debutar. Entonces, como non cheguei a debutar nen a ter ficha do primeiro equipo, non. Pero teño que buscar, porque non sei se sabedes que Luis Suárez Miramontes xogou no César de Arzúa. Polo menos un torneo de verán, como mínimo. E non sei se está na camiseta, a verdade. Tería que buscar, sería interesante saber. Ou beber un trajo da cunca da galega. Moi ben, que se vexe ben o logo. En pases de nivel, Fran, nivel alevín. Dios. Sí, señor, Sergio Alevín, Sergio Alevín. Sí, Vamos, sí. pois, que a primeira pregunta do nivel Alevín. Aquí, bueno, xa se empeza, aínda non son as máis complicadas, pero xa empeza a ter un pouquiño máis de intríngulis a cousa. Cantas son en No, total? aí está, non dixemos que son 16 preguntas, son Mo cago en 10. 16, Oye, 16, un 16. Se levas 4, Fran, vas ver. Pero ainda en suspenso, tío, teño que acertar outras 4 para probar, entendes? Sin problema, pero- ainda se quedan os dous podías, ademais. Xa. Vale. Vamos alá. Cal é o xogador que máis goles de falta directa leva este ano na terceira división? Ah, que dura esta. Opción A, Pablo Rey. Opción B, David Álvarez. Opción C, Javé. Opción D, Son Goku. Claro, e agora si fallo xa perdín. claro. Es dos comodíns. Me cago en diola, tíos. Eu xogaría por A ou B, xogaría por Pablo Rey ou David Álvarez, que son dous grandes lanzadores. Javé tamén ten moi bo pé, a verdad. Ainda que me parecería un pouco máis raro. Pode ser que este dando a sorpresa, ainda que realmente todos sabemos que os poderes de Son Goku, vamos, serían para colocalas todas pola escadra. Me cago en la hora. Aquí sí que me estades metendo nun compromiso. O mellor hai que tirar de comodín, Que duro, no, porque se fago 50% vadesme quitar as dúas de abaixo, seguro, e vaime quedar as dúas de arriba, que é a dúbida máis grande que No, teño. é unha máquina que o fai, se vai automáticamente ao azar. Non, Sí, nós non unha temos máquina nada que chamada Daniel Cabo. Vou utilizar o comodín da chamada. Vale. A ver. A ver, vamos A a quen ver. pensas chamar? Non o sei, teño varias opcións. Chamo a Iván Calaza, o de Fútbol en Lugo, que vos parece? Seguramente o adivino. A ver, veña. Ten- A ver. Vou no chamar. Non ten nin idea, de que vou chamar. Vale. Vai flipar. A ver se me colle. Porque creo que él sí que nos... Se sabe que nos somos. A ver, Vai espera. dicir, hostia, A ver se me colle, Dios, que Hola, Calaza. ¿Qué tal, chaval? ¿Cómo andamos? Mira, que estuve en directo aquí cos de Fútbol en Lugo, que me están facendo un test sobre a terceira galega e tiña un comodín que era o comodín da chamada. Entón dixen eu, vou chamar a Iván Calaza porque probablemente sepa a pregunta que me fan. Atreveste a respondela? Ay, a ver. Atreveste a respondela? Yo atrevo a responder, sí, pero yo no sé si... No, xo sei. Pero bueno, vamos a intentar razonar entre os dous, vale? Veña, aí vai. A ver. Aí vai. Cal é o xogador da terceira galega que leva máis faltas este ano, o sea, gol de falta directa? As opcións son David Álvarez, Javé, Pablo Rey ou Son Goku. Eu Son Goku casi que o descarto, pero as outras xa... Este ano, dices. Este ano, sí. Eu dudo entre Pablo Rey e David Álvarez, pero Javé tamén me crea dúbidas, tío. O sea, Pablo 2 leva, ¿no? Claro, por eso, pero David Álvarez non sei. Mínimo, porque Pablo marcou outro día aquí en Lugo na Cheda. Hostia, que ben, que ben. Outro golazo, non me acordo exactamente onde fora, pero creo que leva 5 en total, pero creo que 2 foron de falta directa. Eu creo que nos podemos arriscar a Pablo Rey porque
2 goles a estas alturas de Liga son bastantes, non? Claro, creo que sí, joder. David, este ano non me sona David de falta directa este ano, Cago en diola, Yo tío. sí, non sei. Non sei, bueno, mira, voume fiar de ti, tío. Está en xogo 1 millón de hostias, seica. Si perdo. Así que... Toca 500.000 Vale. Pois veña, espera, antes de colgarche, veña. Marcámola a Pablo Rey, rapaces. Marcamos a Pablo Rey. Marcamos a Podemos Pablo Rey. o da cella para crear tensión. Para crear tensión. Están creando A tensión, sabes? pregunta é, lamentablemente, é correcta. Correcto, neno. Pablo Rey. Pablo Rey, sí, señor. Sabía que non me ias fallar, tío. Non sabía a quen chamar e mire, sabía que non me ias fallar. Que grande, tío. Tens que facer este test, tío, Aquí vos queda Iván Calaza para que faga este test, Petición expresa. Mira, cando aquí. Moitas gracias, meu. Máis que nada, non por Gracias. coñecer. No, é duro, pero mola. Botas unhas risas. Moitas gracias, neno. Veña, unha aperta. Chao, meu. Chao. Chao. Ostras, que grande grande, Calaza. Sí, señor, ves, eu tiña aí as dúbidas, pero como el sempre controla estas cousas, prefiro falar con él. De feito, se non nos equivocamos, sí que leva 2, verdad, Vieito? Leva O do Estudiantil. contra o Estudiantil e outro día contra o Polvorín. Leva Non sei 5 se goles en total, creo. Sí, creo que 2 son de falta, sí. É pouco só. 5 goliños xa. Vaya animal. Sí, Me sí, cago. cuidado. Veña, No, vamos a... tipo, vai sobrado. Vamos a Seguinte pregunta, é a segunda do nivel alevín. Ah. É a sexta, non? Si, sexta. Sí. Esta tamén complicada, creo, para ti. Que significan as siglas do Arzúa? A. Centro Sociedade Deportiva. B. Case Somos Deportistas. C. Club Sociedade Deportiva. Ou D. Casino Sociedade Deportiva. A ver, vamos a ver. O nome ven yo a pelo, tamén me lo teño que dicir. Porque somos badanas, que va, é broma. Marco a D. Casino Sociedade Deportiva Arzúa, porque o club fundouse no antigo Casino de Arzúa, que era un centro social, por eso é Casino Sociedade Deportiva. Así que marcámola de para chegar ao nivel 7. No, aínda non. Sí que chegaríamos ao nivel 7, sí, claro. Non me tangues Ya. agora. Marcamos de Casino Sociedade Deportiva. É correcto, obviamente, Fran, efectivamente, no antigo Casino da Arzúa, Casino Sociedade Deportiva. É curioso o nome. Eu cando estaba no Arzúa pensaba que era non Sí. centro, non sabía que era Sociedade Deportiva, sí, ou algo así, o Club Sociedade Deportiva, todo o mundo pensa igual, cando Que lle digo realmente, Casino... esta pregunta, se non coñeces o Arzúa e tal... Sí, se non eres de Arzúa, mar ben. Claro, Se non coñeces o Arzúa, non eres de Arzúa. Claro. Vale, veña, vamos ben. Vamos co seguinte logo. Última de nivel alevín. Outra veña, para veña, que... ca pro. Outra Veña, para ca que pro. sigas facendo gala do teu arzuísmo. Veña. Cal destes xogadores fichou este ano polo Arzúa? A. Diego Enjamio. B. Brais Pedreira. C. Borja Míguez. Ou D. Enre Mor. Vamos a ver. Jaime marchou, así que non pode ser. Brais Pedreira costounos renovalo, pero ao final renovou. Borja Míguez apareceu este verán por aí. Enre Mor non apareceu nin por vivo. Entón eu creo que marcaría a C. Borja Míguez, fillo de Luisito. Viste o pelo que ten Luisito? Pois o fillo está rapado e todo, así que mira. Hai un pouco Sí. diferente, a pesar de idade. A diferencia, pois sí. Tivo unha etapa na que sí que tivo ese pelo tamén, Sí. Tivo pelo largo. Yo sei. Marcamos entón C. Borja Míguez. Correcto. Efectivamente é correcta. Pasamos ao seguinte nivel infantil. Estamos- Joder, aí está infantil. Me cago en Sí, tío, pero faciliñas de todo, Fran. Moi fácil. Sí. A ver. Dios. Veña, Pasamos ao nivel infantil, outras 3 preguntas para pasar a ese nivel cadete e complícase un pouco o tema, Vale, A no, ver. xa supoño. Si gastei un Quen comodín no Alevín, Non se digo despois. Quen anotou o gol da vitoria en Abegondo no último partido do Arzúa? A. Iker Hurtado. B. Jorge Queiruga. C. Alex Morgan. Ou D. Manu Casal. queredes que poña a miña narración do gol que estaba facendo o partido? Escoitámosle. Vou responder a D. Un de Melide para Arzúa, E tivo que chegar un de Don Melide. Manuel, el grande Casal. Sí, señor. Correctísimo. Esta era facilísima. É que... E tivo que chegar un de Melide. Moloume moito, Molou,
Molou, Sí, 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 estuvo sí. guai. O Zamora Apareceu o queixo mecánico en Abegondo. Gol galego que patrocina Ence Cañotas. Ninguén contaba, ninguén cría. Estaba moi ben o Deportivo Fabril en un contragolpe. Apareceu pola parte esquerda Alberto Blanco. Colgou o segundo pau e tivo que chegar un de Melide. Tivo que chegar Manu Casal para marcar o gol que pode dar 3 puntos fundamentais ao Arzúa na súa primeira visita en terceira división ao campo do Fabril. Minuto 89 de partido. Marcou Manu Casal, un de Melide para Arzúa. Fabril 0, Arzúa 1. Moi épico, tío. Paseino moi ben, tío. Oh, Sí, que sí, ben. aparte Na Begondo. foi ao final de todo, non? No 89. No 89. Ademais, cando estaba mellor o Fabril, porque o Fabril fixo un partido moi bo. Foi bo equipo. Faltoulle, moi bo equipo. Faltoulle, pois, eso, o gol. É verdad que houve algunha que outra xogada polémica, que era O gol algo que anulado. se feixa, claro, gol Sí. anulado, posible penalti que anda aí, pero mira, isto é así, tío. Tamén o Arzúa cando foi xogar ás Pontes, pitaronlle un penalti en contra que non era nin de broma penalti, Sí. entón, bueno, é o que hai, é o que hai. É o que hai. Non hai VAR. é o mellor aínda menos mal, non? No, eu prefiro sin VAR, tío. Eu Non tamén. me gusta. Eu o VAR estaba moi a favor do VAR, pero o VAR estáme queimando moito. Por eso cada vez me gusta máis o fútbol non profesional, a terceira, máis que a segunda B incluso, A min gusta Estou de moito a acordo. terceira por cousas como esas, porque é outro espírito de fútbol, Sí, tío. menos Fútbol. comercial. Máis Imagínate real, unha- máis unha pantalla no campo do Iso ali para ir a ver o VAR. Sería tremendo. Ostras, e unha pantalla de unha televisión de Q destas antigas, sabes? Pero non o descartes, no futuro No. a saber, tío. É Claro que no. No, claro que no, nunca se sabe. Pero bueno, prefiro que no, Polo Xa. menos de momento. Ou hasta que apalmemos, pois xa que fajan o que queiran. Bueno. Veña. Seguinte logo. Cal destes xogadores, do Arzúa tamén, outra pregunta faciliña para ti, O Arzúa ten non como do Arzúa. alcume un nome que semella ao dun famoso futbolista italiano. A. Opción A. Marco Remeseiro. Do Bergantiños. Opción B. Caguei na facendo pregunta, non? Sí, un pouco, pero bueno, non pasa nada. Da igual que hai tres do Arzúa. B. Iván García, do CS de Arzúa. C. Pablo Vidal, exporteiro do Arzúa. Ou D. Álvaro Suárez, do CS de Arzúa tamén. Eu creo que vou marcar o meu gran querido amigo Iván García e Balotelli, que xogou moito comigo ao fútbol moitos anos, fixemos moitas viaxes xuntos, e que é o tipo que menos salta por balóns de cabeza ou que menos vai arriba da historia, pero ten unha calidad no pé espectacular. O dedo Arzúa e Balotelli, marco ese. Balotelli, marcamos logo opción B, Balotelli. Sí. Pois efectivamente é Balotelli, é correcto, sí señor. Totalmente. Na mesma quinta sodes, ademais, non? Exactamente, sí, de feito estudiamos en clases xuntas, no, el era do grupo A, eu era do B, bueno, vamos, amigos de toda a vida, desde pequeniños. Que, por certo, sabedes que traballa en Galmesano, Uns queixos que lo flipas, Sí. Sí, moi señor. bon. Sí, que fixo con Nolito, non? Unha movida. Fixo un anuncio, bueno, foi Nolito ali porque lle gusta moito o queixo e tal, estaba o tipo máis emocionado, imagínate, tío. Sí, tío. Tal como él, ademais. Sendo do Celta, a tope. E Sí, sí. estaba emocionadísimo. Todo Moita queixo. calidade, Tío, Barral, Galmesano, entendes? Todo nivel. Queixo da Arzúa. Home, Bueno, pois pasamos, Fran, a última pregunta deste nivel infantil. ostras, entonces xa pasaría ao cadete. Ao cadete, tío. Acerta, sí. Si é certo. Pois imos aló, ten un pouquiño máis de dificultade, pero para ti, doadiña tamén. Sí, xa, todo. Que histórico adestrador estivo durante 3 tempadas no CS de Arzúa conseguindo 2 ascensos? A. Juan Vidal Chofri. B. Francis Sixto. C. Javier Montoto. Ou D. Óscar Benito. Pola idea de fútbol podería ser Óscar Benito, pola idea de fútbol que ten, porque é un crack, aparte estas cachas analizando con el os partidos de fútbol, como ve el o fútbol, é todo un crack. Pero vou marcar o técnico de Lalín que pasou polo Anxo Cortizo, P.
Francis Sixto. Aí está. Que ademais ten unha... Ademais ten unha imprenta. Sí, señor. Francis Sixto. Sí. Correctísimo, Fran. Pasas a nivel cadete Francis Sixto, que fixo un Zidane co Arzúa, Sí. Foi espectacular o de Francis Sixto, Sí. Pero marchou na cúspide, deixando o equipo en curioso, preferente. Sí, é curioso. A mí sorprendeu. E tamén pasou un pouco con Javier Montoto, porque asentou un pouco o equipo na preferente, estuvo aí loitando, e tamén pasou con como se chama? Bueno, non me sale o nome agora. Baleato. Con Chus Baleato, que nos subiu e ao final non quedou en terceira, non? Pero bueno, son cousas que pasan. Como dio Presi sempre, Víctor, el vai ano a ano cos adestradores, cando acaba a temporada sentámonos e se estamos contentos un co outro, quero continuar, vemos que se pode seguir, se sigue e punto. Nós somos así, sinxelos, pouco presuposto, pero sempre cumplidores e pagadores. Aí estamos, os da Arzúa. É certo gusto polos adestradores do Deza, de Lalín, Javier Montoto, Francis. A verdade é que sí, o de Montoto era a leche, porque Montoto non sei se sabedes que é profesor de educación física, e o tipo era un personaje, viña sempre como un pincel, sabes, super ben vestidos, adestraba con a intensidade da leche, bueno, é curioso, ademais é todo un histórico, ascendeu con Lugo, claro, ascendeu a Lugo a segunda división, bueno, creo que tiña o dorsal 8, me parece, as costas aí, centrocampista, calvo, el calvo brillante como Zidane, tío, sabes? Sí, Zidane. É Francis un auténtico crack. Un artista, como persoa, un 10. Sí. Un crack. A verdade é que sí, tío. Tivemos boa xente por Arzúa como adestradores. Sí. Arzúa, boa xente, boas adestradores. Pasamos a nivel cadete. Cal destes futbolistas está cedido no queixo mecánico procedente do Compostela? A. Raúl Marqueta. B. Jorge Tomé. C. Brais Abelenda. Ou D. Jorge Queiruga. Me la sé. Eu marcaría a D. A D. Jorge Queiruga. Eu marcaría a D. Jorge Queiruga, sí. Pois efectivamente é a D. Jorge Queiruga. Porque as que te sabes, me salgo, sobre todo porque recordo o día que o community manager, o xefe de prensa do Compostela, me mandou un WhatsApp poñendo, bueno, vai vos Jorge Queirugas. É que claro, é que tiñamos que poñer as preguntas máis difíciles, claro. Bueno, ainda estamos no nivel ollo, ollo. Cuidado que ahora veñen as complicadas, ahora xa hai que demostrar nivel de verdade. Imos ca segunda pregunta de nivel cadete. Vale. Esta é complicada, Fran. Viches moitos partidos do Arzúa ano pasado? O ano pasado vin bastantes o ano pasado, sí, vin poucos fai dous porque estaba en xogo e tiña polas tardes que presentar a Liga das Cidades e vía menos, pero o ano pasado ainda vin, sobre todo os da casa, así que, a ver. Eres unha persoa que se fija moito nos dorsales? Intento, pero ás veces cóstame reter. Vaya pregunta. Veña, va. Que dorsal lucía Alex Pérez co cese de Arzúa a tempada pasada? A. O 2. B. O 11. C. 17. Ou D. 7. Hostias. Vale. Voume decantar polo 11. E ademais non quero gastar o comodín do 50%, gárdomo para a seguinte pregunta por si acaso, porque aquí viñamos xogar, así que... Estás seguro, Fran? Quedou pillado Fran, non? Sí. Quedou pedísimo. Valle pasar o tempo, Ese wifi, Fran. Sí, estou seguro, claro, sí. Eu arriesgo o 11 porque ese comodín teño que guardalo por si acaso me fai falta na pregunta do Furimillón.
aunque non pases desta, Fran. Vale. Marcamos B11. Sí. Pois a resposta é correcta, Fran. Vamos. Era 11, Alex Vamos, Pérez levaba vamos, 11. Queríamos ver se te pillábamos. Porque Irra Pérez, o seu irmán, levaba 2, ao ser xemelgos, tío, pois... No, mellor. pero eu sei que Isra era o lateral, por eso, por descarte, entendes, claro. Claro. Vale. Estou xogando ben as miñas cartas, señoras e Estás señores. xogando ben, a verdade que sí, estás Joder, xogando ben, pero- queda un comodín. Pois imos, Pero pois, ollo cuidado. nivel juvenil, ahora sí que se complica xa, ahora xa eres juvenil, Fran, Que ahora xa... quedan dúas, non? Quedan dúas, pois dúas a ata o última, Furimillón. a final, Vale, a dos cracks. Recordemos que che queda un comodín e tes 2 preguntas antes de chegar á pregunta do Furimillón. A ver como vai. Que nervios, que tensión, me cago en Dios. Sí, a verdade que estás nunha encrucillada. Pois vamos alá, primeira pregunta do nivel juvenil. Vale. No ano do ascenso a terceira, a temporada 2018-2019, Sí. o máximo goleador do Arzúa foi o matador de Lalín, Iker Hurtado. Pero, quen foi o segundo futbolista do Arzúa que máis goles marcou? Que ese buena ano? esa, hijos de puta, que buena. Pregunta, opción A, Brais Pedreira. Opción B, Damián o Rei. Opción C, Álvaro Varela. Ou opción D, Adrián Iglesias. Non tedes un número de goles, verdad? De cada un deles. No, aquí mesmo xusto neste momento non, pero só che vou dicir que estaban as cousas sobre todo moi igualadas, pero había un que sobresalía un pelín. Sí, pouquinho Vale. máis. Damián o Rei non estaba xa no equipo, o sea que por descarte sacamos de aí a Damián o Rei. E agora quédame Álvaro, Brais e cal foi o outro que dixestes? Adrián Iglesias. Adrián Iglesias Moure. Nada, eu voume quedar con Brais. Voume quedar con Brais. Con Brais. Espera, teño o comodín. Espera, déxeme Tes pensar. comodín. Déxeme pensar. É que Adrián tamén fixe, o sea, a ver, vamos a ver. Álvaro, Adrián, me cago en Dios, aí sí que me acabades de fastidiar, Hai comodín, nivel 50-50. juvenil. Pensa que é aleatorio. Pode quedarche aí Damián o Rei de casualidade. Ou non. Ou non. Va, veña, vou utilizar o comodín do 50%. Agora sí, vou utilizar o comodín, veña. Tedes sin comodíns, Fran Cañotas. Sí, veña, quedo sin comodíns. Daslle aí a máquina, cabo, a ver que sai. Oye. Está xirando. Sí, Ollo, temos xa dúas respostas posibles. Vale. E ollo porque tiveche sorte. P, Damián o Rei e D, Adrián Iglesias Moure. Ves, Adrián Iglesias Moure, sí, xa me parecía que andaba aí, pois casi pincho, co de Brais, aí que viven, Sí, Casi claro, sí. Brais Casi. creo que foi o terceiro, que marcou moitos Ves, goles. que a mí xa me parecía porque Adrián fixo tamén boa temporada, moi boa Pero temporada, sí. Damián non sei se estaría... Bueno, por certo, Adrián Iglesias Moure, correcto, Sí, Adrián Iglesias Moure. correcto. Damián non sei se estivo un pouco a principio de Sí, tempada. pode ser, pero despois deixou porque abriu o negocio tal, andaba aí tamén para ser papá, estaba xa noutros negocios, entendes? Entonces, deixou o fútbol definitivamente a maxia da Arzúa Damián o Rei. Sí, señor. Veña, vamos alá. Pois perfecto, vamos ca penúltima pregunta, xa última da categoría juvenil. Dios. Para Fran Cañotas. A ver si me quedo como no fútbol, tío, na categoría juvenil. Podo ver, quedar aquí, tío. Non sería nada raro, esta Non jodido. non está mal, nada, xa, tío. non está mal. Está complicado tamén, penso Veña, eu. va. Cal destes futbolistas do Arzúa é máis vello? Opción A, Iker Hurtado. Opción B, Manu Casal. Opción C, Balotelli. Ou opción D, Santi Taboada. Vale, teño dúbidas entre... É que Balotelli e Manu Casal non sei se serán do mismo ano, Teño aí esas dúdas. Ou igual ten Manu Casal un ano menos, non sei, pero eu creo que son máis ou menos da mesma edad. Pola quinta de cando salíamos de festa por Melide, non pensedes que é por outra cousa. Imaginaba. Polo Sí. descarte, por xogar contra el o fútbol sale e así. Pero Santi Taboada aparece aí na miña quiniela e non sei eu, non sei eu. Aí que descártalo logo. Sí, porque creo que Iker é máis novo que a min, entonces creo que é un pelín máis novo que a min, entonces vou non descartar, creo que ten 27 ou 26 anos, non estou seguro. Vale, vamos a ver. Vamos a Penso ver. en Fran. Sí. Vou marcar, señoras e señores, por un pase ao Furimillón, a opción de
Santi Taboada. Opción D, Santi Taboada. Seguro, é máis vello que ti, logo. Dixaches antes que Iván era da túa quinta. Eu creo que sí, que é máis vello que a min, pero non estou seguro. Non estou seguro. Pola apariencia, estou me guiando pola apariencia física porque realmente non sei, Ollo, que lle podes estar facendo unha putada se dices que te estás guiando pola apariencia física. Sí, o Santi, tío, eres un bellaco. Que... Marcamos logo, opción D, Santi Taboada. Sí. Tambores. Pois, lamentablemente, non é Santi Taboada a opción correcta. Cal é? E Balotelli. Manu Casal. Manu Casal, Mira, ostras. Manu Casal naceu o 4 de maio do 92. Ves, é da miña A quinta. túa quinta, sí. E Balotelli o 7 de setembro do 92. Sí, eu sabía que Balotelli era de setembro. De Santi Taboada cantos ten? É do 93. 22 de xaneiro. Xaneiro do 93. Sí que sabía que era do 93, merda. Sí que sabía. do 93 Sí, tamén. que tiña razón, Sí. Pois que pena, tío, mira. Pois Manu Casal salvoume nesa do gol. Sí. E agora sí, deume señor. polo cu. Cago Sí, no señor. Manu Casal. O que Manu Casal che dá, Manu Casal chiquita. Manu Casal chiquita, tío. Exacto. ese. Quedaches ás portas Sí. e 14 acertadas. Nin tan mal, a ver cantas adiviña o seguinte que invitado. Dios, Sí. estuvo moi ben, a verdade que sí, Sí. Pasaches un bo rato, logo. Sí, pasei no ben. Non levaches o furimillón, pero... Bueno, non pasa nada, así forro unhas hostias. Bueno, Fran, encantados de terte aquí, en serio. Pasamos moi ben, de verdade. Un placer, xa sabedes que estou aquí para o que queirades. Eu que a boa xente estou sempre dispoñible para o que sexa, sabes? Ainda que sexades algúns talibáns de Melide, outros non tanto, bueno, sabes, é así. É a mí, caidesme ben. Grande. Bueno, pois eso, moitas gracias, Fran. 14 acertos e noraboa por... Está genial. De momento encabezas o ranking do Formillón. Ya, que vale, non é subo pouco de primeiro, pan, claro. primeiro. Bueno, Moitísimas gracias, Fran, por nada, acompañar. gracias a vos, parabéns polo que fadedes porque realmente mola un montón, non vale furar, animar a que o sigades facendo e que vos vexa os vídeos toda a xente porque mola un montón potenciar a terceira galega, de verdad. Moitos parabéns aos dous. Moitas gracias, Fran. Chao, chicos. Chao. Espectacular, Fran Cañotas, Vieito. 14 acertos, o noso primeiro invitado. Non está mal. Poñémoslle un sobresaliente ou notable? Notable alto. Notable alto porque para sobresaínte hai que arrasar, hai que chegar ao Furimillón pero a verdade é o que lle dicíamos ao final no noso ranking de momento vai de líder en solitario. Xa sabedes o de sempre, dadlle a like, comentad, utilizad os comentarios e sobre todo suscribidevos a nosa canle para non perdervos máis vídeos de Non Vale Curar. E se vos suscribides, dalle a campaíña que hai ao lado, porque así avísavos cando se subimos vídeo, non vos perderedes ningunha novidade. Vémonos no próximo vídeo de Non Vale Furar, onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta.